Miradlos como vienen, ennegreciendo el pan de los obreros, encarneciendo la paz de los ancianos, las ansias juveniles, al preso político en silencio. Miradlos, qué cobardes. Miradlos, son débiles. Nacín en Vigo 6 de xuño do 71, no seo dunha familia obrera. Son a terceira de 4 irmáns. Criei-me no barrio de Coia, concretamente nas casas da Citroën, vivendas que alugaba a multinacional automobilística aos seus empregados. O meu pai era un obreiro que traballou para a Citroën toda a súa vida. Foi un exemplo a seguir, pola súa clara posición de clase, polo seu compromiso, pola súa militancia sindical e a súa defensa da cultura galega. Todo iso deixou en min a súa pegada e o orgullo de pertencer á clase obreira. A miña nai, traballadora desde moi pequena, inculcoume o sentido da responsabilidade e o compromiso cara aos oprimidos. Foron eles os que me deron as ferramentas necesarias para ir desenvolvéndome baixo uns principios de solidariedade, compromiso e orgullo de pertenza á clase obreira. Mónica foi detida xunto a 2 compañeiros en decembro do ano 2003. Estivo nas cárceres de Soto del Real, Ávila, Xaén e agora en León. Os 3 primeiros anos tivo a oportunidade de compartir espazos con varias camaradas, ao ser Soto del Real un cárcere de tránsito para os suizos. Alí viviron o 11M, a morte dun preso político vasco, as detencións de camaradas, o xuizo farsa contra o PCR. Foi unha experiencia que sacaron, según nos relata Mónica, o maior proveito posible, conscientes da dispersión que lles aplicarían tras a celebración dos suizos e a cantidade de anos que estarían soas noutros cárceres. Compaxinei estudos e traballo. Ata o meu paso á guerrilla no ano 97 non militei en ningún partido, sindicato, asociación, pero si participei en movilizacións, tanto estudantís como laborais, así como outras de carácter social e político. Podería dicir que a miña incorporación á guerrilla estivo influenciada polo paso da miña parella. Por min mesma quizáis non o fixese, pois era consciente das consecuencias que conlevaba. Pero tamén é certo que, se pola miña banda non tivese esa inquietude, esa semente, por achegar todo o que estivese nas miñas mans para transformar este sistema de opresión e explotación, por conseguir un mundo mellor onde todos sexamos iguais, non estivese clandestina durante 6 anos. O seu paso pola prisión de Ávila foi breve, pero determinante. Alí, xunto a outras presas políticas, tiveron que defender o dereito para ter unha cela individual e, como consecuencia a esa lexítima reivindicación, foi clasificada en primeiro grao e trasladada a Xaén. Nesta prisión estivo 15 anos. Debido á distancia provocada pola dispersión, as comunicacións con familiares, amigos e solidarios foron escasas. Alí Mónica coincide, despois de 3 anos separados, co seu compañeiro de loita e vida. Alí viviu tamén a morte do seu pai, desde onde foi trasladada ata Vigo para o seu enterro, pero a pesar da dolorosa situación, apenas a deixan estar coa súa familia. Ainda lembro a frase dunha camarada ante as miñas dúbidas ou medos cando falábamos da violencia. E díxome, a violencia que exerce o Estado é continua, vai matando lentamente, silenciosamente, coa explotación diaria, coa falta de dereitos e liberdades democráticas, coa denegación da vivenda, a formación, os alimentos básicos. Foi a faísca que afianzou o meu compromiso para a miña toma de conciencia antifascista.
En marzo do ano 2023 fanlle unha mamografía de cribado, na cal, tristemente, detectáronlle 2 tumores na mama dereita e 2 ganglios que estaban infectados. Isto significa que tras a quimioterapia e a radioterapia terá que estar 5 anos tomando un tratamento hormonal, ademais das revisións para confirmar que non se reproduciu. Nesta nova loita na vida, malia afrontala coa mesma forza de sempre, lembremos que a Mónica aínda lle quedan 9 anos de cautiverio, xa que para o Estado fascista español e institucións penitenciarias, un cancro non parece ser padecemento suficiente como para ser inmediatamente escarcerada. Ese é o cruel castigo por non renegar das súas ideas revolucionarias e antifascistas. Repasando a miña trayectoria, sigo pensando que foi a mellor decisión e compromiso que fixen na miña vida. Son consciente de que quizáis non chegue a ver o cambio, a transformación, pero aportei o meu grande area sin exigencias, nin imposicións dende a liberdade, con fallos e acertos, pero consciente de que é posible, con todas as consecuencias que conleva.